Tomando como exemplo outras vilas galegas e co dobre obxectivo de potenciar a arte urbana e embelecer espazos degradados, o Concello de Ribeira ven de poñer en marcha o proxecto de muralismo Salmoira. Con este evento cultural o que pretendemos é transformar eses deseños urbanísticos que se fixeron no pasado, que teñen un impacto visual grande na nosa contorna, para poñelos en positivo. Poñer unha fachada que a día de hoxe non ten ningún tipo de valor, poñer as historias que saen do noso Concello, e que mellor maneira que facelo con artistas do propio país. Nesta primeira edición participarán 3 artistas, entre eles Fernando Yáñez, cunha homenaxe ao xeneal Manuel Ayaso, fillo predilecto de Ribeira. Esta intervención trátase de Fernando Yáñez, artista que pinta en nome da asociación Art for Dent, unha asociación que o fai para recadar fondos para a investigación dese síndrome, non, esa enfermidade de Dent, e o Concello quixo colaborar, obviamente, con esa causa, e facer un mural de Ayaso. Decidimos facer un mural, un retrato de Ayaso, como fillo predilecto de Ribeira, non, e artista que pensamos en facerlle esa homenaxe, pensamos que é digno de estar, non, aquí na cidade. Raquel Germade está a traballar no barrio das Avesadas cunha intervención sobre as heroínas de Sálvora, mentres que Nove Noel iniciará o seu mural en Bandourrío nas próximas semanas. Inspireime na historia das heroínas de Sálvora, que, me comentou a Antía cando cheguei. Eu traía outra idea de traballar sobre un poema de Chus Pato, porque o meu traballo é bastante así, que traballa coa poética, co visual. Entón, pero cando me contou a historia das heroínas, pois pareceume máis conectada co lugar, coa temática mariña tamén, e me pareceu un evento da historia tamén que merecía a pena resaltar. O proxecto nace con vocación de futuro, polo que o Concello tentará darlle continuidade con novas edicións e deseñar un programa de actividades en torno a este festival.